Pois precisamente das sobremesas que acompañan o cocido imos falarlles agora, porque xa están nos mostradores de moitas pastelarías. Orellas, filloas, rosquillas e flores para compensar con doce o toque salgado da carne e o amargor dos grelos. É fin de semana e de comidas familiares. Chegan, acabadas de facer, as orellas de Vitoria. Masa fina, ben crocantes e sen pinga de aceite. Simples, pero laboriosas. É máis complicado a orella, sin duda, porque a filloa leva moito tempo, pero estás facendo chin, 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 chin. A orella non, a orella hai que facer a masa, que salga ben a masa, deixarla levedar, facer os boliños, deixar levedar, estiralas, que estiren ben, darlle unha volta, darlle outra volta, e despois, claro, preparar o aceite, que este no seu punto, que a veces o aceite, se non está no seu punto, a fritura non sale ben, pode quedar aceitosa ou, entendes, ten o seu intríngulis. Grandes como son, véndense a case 3 euros cada unha, pero as compradoras aseguran que paga a pena. Despois de moitos anos facendo nelas, que chas fagan tamén dá gusto. Tampouco son traballosas, casa poñerse a facelas. As flores, tamén me gusta moito facer as flores, pero agora como estou moi cansa e teño xa moitos anos, non as vou a facer, me parece. As filloas, as orellas tampouco, que as teñen aquí moi ricas. Hai un ingrediente fundamental na feitura das orellas que deixa a masa no punto. Para que salgan ben ricas hai que botarlle unha boa manteiga e hai que amasar ben a fariña. E, bueno, non sei o truco que teñen aquí, a mí gustan moito as daqui. As filloas queren moito ovo e as orellas moita manteca. Entendes o que te quero dicir? A orella non pode levar moito ovo, por senón queda dura. Ten que levar o justo. E, en cambio, admite moita manteca, para que quede máis crujientiña. E despois tocan dar lixeiros na fritura, porque tan axiña se fan como se comen.